A darse na Comercial da Pobra será escenario esta vindeira fin de semana dunha nova proba remeira, neste caso o Campeonato Territorial Norte de Traineriñas, que organiza o Club de Remo Puebla en colaboración coa Federación Galega de Remo. A competición desenvolverase en dúas xornadas, o sábado a clasificatoria, mentres que o domingo disputaránse as finais. Os 4 primeiros clasificados de cada categoría conseguirán o pase ao Campeonato Galego Xunta de Galicia de Traineriñas, que se celebrará a fin de semana seguinte en Cabo de Cruz. O sábado pola tarde temos son as regatas de clasificación para o domingo, que se clasifican os dos mellores clubes de cada tanda e o mellor terceiro tempo, e despois, sí, o domingo xa hai que poñer toda a carne no asador e clasifícanse para o Campeonato Galego os 4 mellores, vale? Quedaría só un eliminado, pero sí, os 4 mellores van para o Campeonato Galego para a semana seguinte que se disputa en Cabo de Cruz. Na proba participarán ao redor de 10 clubs da zona norte de Galicia, nas categorías cadete, xuvenil e absoluta, tanto na modalidade feminina como tamén masculina. Pero máis ou menos pode ser que hai algún club con respecto ao campeonato de Bateis. Pero a diferencia do de Bateis, este é un campeonato territorial, non é provincial como en Bateis, así que a maiores podería vir o Club de Remo Celeiro se tuvera algún equipo, que é, digamos, o club que practica banco fixo na zona de Lugo. Pero, bueno, daqui da zona do Barbanza, sea nunha categoría ou noutra, eu penso que estaremos todos os clubes, despois logo da zona de Ferrolterra, pois outro tanto, falta saber se da zona de Coruña e Mera pois tamén traerán algún barco, pero bueno, penso que poden chegar, sí, tranquilamente a 10, 11, 12 clubes, cada un ca súa representación. Dende o Concello, a entidade que colabora tamén coa regata, destacaron a importancia de poder acoller un evento deste nivel, que pon en valor a localidade, o tempo que se promove o deporte base se reforza o papel do remo no municipio. Para a nosa vila é unha honra poder acoller un evento deste nivel que pon en valor o noso litoral, promove o deporte base e reforza o papel do remo no noso concello. Sobre todo facer un chamamento aos aficionados, porque é unha competición moi bonita de ver, a Trainerilla, e que hai que dar un pulo entre todos, pulo entre a federación, pois facendo un calendario máis amplio, un pulo entre os aficionados que se arriben ao Peirao pois, a animar os seus equipos e a disfrutar do día, e un pulo pois, os clubes teñen que involucrarse máis, temos que sacar todos a Tenerife ao mar.